Cando acabe a ceremonia empezaremos coa regueifa. Hoxe gañaremos nós. Nin de broma. Iso xa veremos. As regueifas naceron para enxalzar aos noivos na boda. O premio era un molete de pan doce, tamén chamado regueifa. Hoxe en día regueifamos para divertirnos. Escoltade! O grupo de perder, o grupo de gañar. Aquí somos os mellores, podemos demostraré. O grupo de gañador, iso sabe todo o mundo. Ainda que do grupo A non se enterase ninguno. Non sabemos moitas cousas, o grupo de nin idea. Sabemos o que facemos, non precisamos chuleta. Pois nas clases do colexio, ides que demostrare. Nos usamos as chuletas soamente pra cenare. Moita alegría gastades, mas cando toca falare, a cabeciña gochades tedes, medo a regueifare. Vos rimar non sabedes, moito menos regueifare. Sodes un pouco galiñas e non ides vos gañare. Nos galiñas non vos somos, só viñemos regueifare. Botadelle máis alero que xa tedes que marchare. Tedes medo ao lume, iso si é peligroso, pero rimar contra nos dá máis medo e de pronto rematamos as regueifas e todos somos amigos. Da igual que perda o que gañe, regueifar o divertido.